Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i revés, quan sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i revés, i amb poemes d'amor bastíem la resistència. Per camins d'estar sembrada avancem, enyorem un temps que no s'ha viscut encara, un passat de lluita accelerada, assaig d'una esperança que camina fermament i transforma aquest present. El cabanyal que resisteix, avui no tinc cap dubte, avui t'estime encara més. Avui vull fer l'amor de matinada, avui voldria ser un gran deixeble d'estellers, fets murals a les parets. Saps que no vull glòria ni riqueses, no vull cartes de promeses enfonsades en el mar, que no vull palaus ni vull princeses, no vull plors ni vull tristeses, comencem a caminar. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i revés, quan sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i revés, i amb poemes d'amor bastíem la resistència. Fins un nou combat. Quan l'albufera ens sostenia, una vela llatina navegava contra el vent. En la memòria empresonada, es pungi les corbelles sobre sendes de paper, creix la flor del taronger. Davant les torres de Serrans, el nostre amor serà la clau que obri tots els panys. Dels portals d'una València, on sona la freqüència del cor de Benimaclet, amb Tereses i Bassets. Saps que no vull glòria ni riqueses, no vull cartes de promeses enfonsades en el mar, que no vull palaus ni vull princeses, no vull plors ni vull tristeses, comencem a caminar. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i revés, quan sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i revés, i amb poemes d'amor bastíem la resistència. Fins un nou combat. Difícil oblidar les façanes d'aquell temps i els homes que s'estimaven quan la por era el segell i el futur d'aquells infants que miraven els estels, il·lusió d'un gran present. Tu i jo som rebels del temps i la distància, alumnes de l'amor, amants de la insolència, poetes d'esta nit, pintors del nostre llit, les coses impossibles d'explicar d'aquesta ciència. Tu i jo som satèl·lits sense rumb en la galàxia, d'amors impossibles, som la paradoxa, som pretèrits imperfectes de la nostra història, som aquell record inolvidable en la memòria. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i revés, quan sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i revés, i amb poemes d'amor bastíem la resistència. Fins un nou combat. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i revés, quan sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i revés, i amb poemes d'amor bastíem la resistència. Connexió Espencadrem en València, Madrid contra l'esclavitud de les bases. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, canso por ti. Arenteiro. Pois moi benvidas e moi benvidos a todos unha semana máis. Esta vez tocou martes, 20:45, esta vez foi ás 9, pois nada, tocou cambiar día e un pouco a hora esta semana e aquí estamos. Eso sí, como sempre, non cambiamos. Don Milito, que tal? Boa noite.
Moi boa noite, Darío. Moi boa noite, cantineiros. Aquí estamos outra semana máis, como ben dís, no mesmo día que nos toca, pero bueno, non podíamos fallar a cita, aínda que non sexa con victoria, pero bueno, aquí estamos, así que nada, vamos a dar lume e ao parenteiro. Exactamente, como sempre nos acompaña acá. Gonco, que tal? Como estamos? ¿Qué pasa, chavales? Pues eso es. Si mentimos con la hora todos los lunes, pues ¿por qué no mentir con el día también? Así que hoy es lunes a las 20:45 en mi cabeza y no me muevo de ahí. Así que nada, por delante un ratito para analizar este +1 y bueno, mucho que contar. Exactamente, exactamente. Para tanto que contar está Carlos de Inglaterra, que tal? Sí, a verdad que hai bastante, non? A min gustame o horario matinal no que se disputou o partido. O malo é que logo, se o resultado non che convenceu, estarlle toda a tarde dándolle voltas á cabeza, non pensando que se puido facer ou deixar de facer todas estas cousas. E aínda así, pois ainda temos aí un día máis para macerar as nosas opinións que vimos hoxe aquí a falar, e sen esquecer que é unha semana importantísima, semana de derbi. Iremos ao Anxo Carro e iremos a pola vitoria, non me cabe ningunha dúbida. Exactamente, exactamente. Pois deso falaremos despois. Empezaremos un pouco con ese análisis do empate na casa ante a Morevieta por 1-1. E nada, despois de seguido falaremos dese derbi do domingo ante o Lugo. E por último, como sempre, pois comentaremos resultados das outras categorías do Arenteiro e algunha que outra novedade que hai na semana verde. Que tal, entonces, que vos parece se empezamos por ese Arenteiro 1, Sociedade Deportiva Morevieta 1? Perfecto, parecenos sensacional, Darío. Por veña, Milito, danos aí esas pinceladas do que pasou este domingo ás 12 da mañá en Espiñedo. Bueno, pois nunha mañá un pouco desanxelada que xa facía presaxiar un pouco o que iba a ser o desenlace do partido, porque nos deixou fríos a todos, porque estamos moi mal acostumados e porque pensamos, como dicía onte ou hoxe, mellor dito, Javi Ovieu nunha entrevista na región que parece semella que hai que gañar todos os partidos, pero evidentemente non é así, porque sabemos que eso non pode ser. E bueno, pois un partido no que eso, tes sensacións encontradas. Non sei se decía o Gonzalo ao final do partido, claro, se valoras o partido tal e como foi, pois o punto sabe xa pouco, pero se valoras a competición, pois o punto sabe moi ben. Evidentemente que sí, un punto sumar sempre bo. E cando non podes gañar, non perder é moi importante. Repetiu o mismo 11, Jaldiel outro día, evidentemente, pois xa nos estamos un pouco acostumando a esta alineación. Penso que os primeiros 25-30 minutos podedes facer vos a valoración tamén, pero penso que foron bastante estériles, moi inoperantes por parte do Club Deportivo. Sí, podemos chamar así, imprecisos, non? E creo que eses 15 últimos minutos foi a clave do partido. Tanto eses últimos 15 minutos da primeira parte como os 15 minutos posteriores da segunda. Tivemos ocasións para adiantarnos antes de facer un 0, adiantámonos na última xogada con un 0, gol psicolóxico dos que lle chaman, gol que a poste debería de fortalecer máis a idea de Club Deportivo Arenteiro, quitarlle folgos á Sociedade Deportiva Morevieta, e foi todo o contrario. Sí que é certo que sin un avasallamento por parte do Club Vasco en forma de ocasións, pero que xa se percibía no ambiente que podía chegar o empate, e así chegou. Despois, o Arenteiro intentou irse arriba, tuvo as ocasións para gañar o partido, porque as tuvo dous clarísimas, unha de Nol e a última de Diego Gómez. Non dimos conseguido esa victoria, e bueno, entraremos a debatir no tema do cansancio, plantilla curta, falta de efectivos ou como lle queirades chamar, pero sí que a mí me preocupou moito o tema físico do equipo neses últimos 15 minutos, aínda así, sendo os que levaran o peso do partido do Club Verde, pero que notabas en certos momentos como eses balóns divididos no medio do campo sempre caían po mesmo lado, sobre todo nun xogador que era Jamed, o número 14 da Sociedade Deportiva Morevieta, e que penso que para min foi a maior preocupación, aparte de que evidentemente pois non poderamos conseguir a victoria, que por outro lado, evidentemente, pois como dixemos antes, non vamos gañar todos os partidos, non?
Sí y no. O sea, al final, yo no sé qué opináis vosotros, pero yo estoy completamente convencido de que esas declaraciones de Javi Oviedo o incluso las declaraciones de Jardiel son un poco. eh, Siempre hablamos, ¿no?, de comunicación hacia afuera y comunicación hacia adentro. Yo estoy completamente convencido de que comparten más el análisis que hacías ahora, Milito, que hacíamos después del partido, y tienen que estar jodidos. Tienen que estar jodidos porque yo, corregidme si me equivoco, pero yo tengo la sensación de que el partido lo deja ir el Arenteiro. Yo no veo que la Amorebieta haga grandes méritos para volver a meterse en partido. Metes un gol en el minuto 46, 7, 8, no sé en qué minuto de descuento estábamos, te vas al descanso, tienes tiempo para descansar, para hacer los ajustes, porque nos estaba costando mucho, sobre todo, que también lo hablábamos, ¿no? El sistema táctico de la Morevieta, con ese rombo en la salida, yo creo que no teníamos muy claro a quién teníamos que saltar en la presión, saltábamos tarde, no acabábamos de afinar eso, entonces, joder, te vas al descanso, tienes tiempo para ajustar, y por algún motivo que a mí se me escapa, me cuesta creer que fuera cosa del entrenador, porque vamos No. conociendo ya a estas alturas a Jardiel y me niego a creer que Jardiel dijera vamos a guardar la ropa, porque no lo hizo en ningún momento de toda la temporada, no creo que lo hiciera con un 1-0 frente al colista en Espiñero. Pero bueno, tal vez los jugadores por relajación, por bueno, que la cabeza a veces te juega estas pasadas, es evidente que damos un paso atrás y renunciamos por un lado al balón y renunciamos por un lado a la presión arriba. Y amigo, esto es primera red. Da igual que vaya segundo y que ellos estén en descenso. Cualquier equipo te hunde el pecho si no estás a lo que tienes que estar. Lección aprendida, +1, a seguir y a no cometer estos mismos errores frente al Lugo para poder venir con el +3. Sí, coincido bastante con Gonco. Eu non atribuyo tanto o empate a un baixón físico, principalmente porque o Amorebieta, canto máis dominou, foi nese primeiro cuarto de hora da segunda parte, que eu doulle Exacto. máis, que tiro máis a pensar o que dicías tú, que non sei se chamalo así, pero dá a sensación de que houve como unha certa falta de actitude por parte dos nosos, como que apatía, ao millor, os rexeites, as xogadas, non ser capaces de triangular, de liberarse da presión e tal, que para min o máis sorprendente desto é, obviamente, o Amorebieta, como dixo Jardiel en rolda de prensa, hai 5 meses estaba xogando en segunda división, seguramente sexa un equipo completamente diferente, pero bueno, un equipo que vai colista, pero hai que entender o contexto. Un Pero asterisco, sí. eso mismo, en base a este contexto, pois tamén che jode máis que marcando un gol psicolóxico, supostamente psicolóxico, xusto antes do descanso, sala outro equipo millor na segunda parte, marca o gol e a partir de aí, pois o Amorebieta, eu entendo, en base a como cambiou a súa proposta, que estaba contento co resultado. E aí o Arenteiro, pois, ao final sí que lle puido faltar un pouco a gasolina para facer o segundo, pero para min o problema verdadeiro reside nesa salida da segunda parte, na que foi un partido completamente ou diametralmente oposto ao que vimos no término da primeira. Agora ben, estuvemos, non sei se chamalo mala sorte ou injusto, tuvemos moitas oportunidades para marchar o descanso con un resultado máis abultado que a 1-0, pero bueno, o fútbol é así, non? O fútbol, pois, ás veces tes as oportunidades, ás veces márcalas e outras veces, pois, chegas media vez ou cruzas o medio do campo unha vez e marcas 2 goles, non. Isto partimos da base de que o fútbol é así. Entón, por eso, dicía na miña introducción que hai moito que analizar porque realmente non sei inferir o que puido pasar no descanso, non? O que a charla que houbo, e obviamente aquí non é só o Arenteiro, hai 11 tíos diante que xogan tamén o fútbol, bueno, fastídiame, porque eu máis que velo como un punto máis, dá a sensación de que o equipo deixou tirar 2 puntos, en base sobre todo en base á primeira parte que se fixo. Despois, pois, sendo E incluso, resultadistas... Carlos, perdón, no solo la primera parte
y los 20 y pico minutos después del gol, joder. E despois do gol o Arenteiro volveu ter comando do partido. Tuvo as 2 ou 3 oportunidades máis claras desde o gol do Amorebieta ata o final son do Arenteiro, eso está claro. Entón, por iso digo que me dá a sensación de que é unha cuestión de actitude, de salir pois sin a intensidade, sin a voltaxe que requiere unha categoría tan exixente como a primeira federación. Bueno, unha mágoa porque sendo resultadistas, todos os equipos pincharon, todos os equipos de arriba, incluso o líder tamén, entón pois era unha boa oportunidade para seguir abrindo oco, porque ao final, ainda que sigamos segundos na clasificación, pois está todo moi igualado, non? E ao final creo que pode corrixirme o mellor Milito, 6 puntos, 7 puntos co descenso, que esos son 2 partidos nesta categoría. 7 co descenso e hai 6 puntos entre o 14º co segundo, unha cousa así. Que son 2 partidos, mal contados. Entón, pois, obviamente, é unha pena, porque nese aspecto pois podíamos aproveitar a conxuntura. Bueno, dentro do malo, pois, sumamos un punto, seguimos coa xeira, digamos, positiva en Espiñedo, pero estou completamente convencido de que no vestiario non sentou ben este resultado. Xa che digo que non. Darío, ti que opinas do que foi o partido do outro día, antes de que lle conteste a miña opinión a estes dous deses 15 minutos da segunda parte? Sí, rapidamente, creo que vimos un Arenteiro moi dominador e moi creativo, con moitas ganas de ir a polo gol nesa primeira parte, e xustamente foi na última xogada prácticamente antes do descanso onde conseguiu ese 1-0. Como decides vos, creo que o Arenteiro saliu cunha empanada tremenda a segunda parte, pero eu creo que foi é que é verdad, pero eu creo que foi máis de, bueno, vamos a intentar esos primeiros 10 minutos, non? Pois que pase pouco no partido, que asentarnos nesta segunda parte e aproveitar as que temos, pero creo que o Amorebieta saliu a morder desde o minuto 1. E cando o Arenteiro teña encima xa non sabía por onde lle viña, parecía un boxeador, non? Que lle veñen por un lado, por outro, xa non dá nin contestado. E o gol da Amorebieta era visto que tarde ou temprano seguramente iba a caer, tal e como saliu nesa segunda parte. Sorprendeume que en canto marcou ese empate, o Amorebieta deu un paso bastante grande atrás e cambiaron as tornas e volve ser o Arenteiro o equipo que busca ese segundo gol. Xa non sei se máis que con corazón que con cabeza, porque sí que parecía co Amorebieta replegabas atrás e aguantaba o empate, evidentemente o Arenteiro non lle quedaba outra que ir a por ese segundo gol, visto a disposición táctica de ambos equipos, me refiero. E nada, gozou de 2 ocasións clarísimas, non sei cal dicir se me parece máis clara da de Nolo ou a de Diego Gómez na última xogada, pero como decía Carlos, unha veces con media marcas 2 goles e outras veces pois tes ocasións tan claras como esas e non conseguir marcar, non? Eu creo que o importante é que seguimos puntuando, os de arriba pincharon e seguimos segundos. Sí. Eu por contestaros a vos dous co tema da segunda parte, eu non vexo falta de actitude na plantilla neste partido. Eu o que vexo un exceso de confianza. E me explico. Bueno. É dicir, penso que o Arenteiro confía tanto no seu bloque defensivo que sabe, como decilo ou como explicalo, sabe que son tan fortes defensivamente e saben tamén o que hai no sentido de que están xogando 14 xogadores como máximo, que evidentemente tú non podes aguantar o ritmo de ataque como fixeches neses últimos 15 primeiros minutos da primeira parte. Sabes que Jaliel, como moito, vai facer 2, 3 cambios a lo sumo. Entonces os xogadores son intelixentes por esa parte. Eu estou de acordo con vos en que Jaliel seguro que non lles dixo, meira, nenos, ide para atrás, non, ni moito menos. Pero sí que teño claro que os xogadores saben a clase de equipo que son. Como decía Darío, que estou de acordo nel, creo que esos primeiros 10 minutiños dixeron, bueno, vamos a darlles un pouquiño o balón que non tuveron na primeira parte, vamos a agruparnos atrás, temos un xogador rápido como é Pascu nunha banda, temos outro xogador rápido como é Diego noutra, seguramente que
teñamos unha ou dúas ocasións nestes primeiros minutos e podamos matar o partido. Non saliu ben, desgraciadamente. Eu non estou dicindo que está a favor do que pasou nese tempo, pero eu quero lle buscar unha explicación. Eu, aínda que digades que sí que é certo que nos últimos 20 minutos o Alenteiro atacou, creo que, como di Darío, foi moito con corazón, provocou moito córner, moito balón parado, etcétera, pero non había esa claridade de ideas, e a claridade de ideas podemos ver reflexada en David Ferreiro. David Ferreiro outro día foi a sombra do que suele ser normalmente, en tema de controles, pases, etcétera, xogador que estuvo un pouco desaparecido outro día, pa meu gusto, para meu gusto, para meu gusto. É debatible, pero podía estar de acordo contigo máis ou menos ata agora. Eu digo, a ver, é que claro, espera, xa termino con isto. É que claro, cando David Ferreiro tenche acostumado aquí todos os partidos e un partido está aquí, pois evidentemente, pois parece e notase moito. Estamos falando dun xogador de dimensións bíblicas, por así decirlo. Fíjate, Milito, fíjate, acabas de decir que tú no ves una falta de actitud y al mismo tiempo dices que el equipo dosifica esfuerzos. Pero que eso non ten nada que ver ca falta de actitude, creo eu. Hostia, si tú estás negociando un esfuerzo, te está faltando actitud. No, non estou de acordo neso. Y dices también que, espera, dices que hay exceso de confianza y dosificación de esfuerzos. Estamos muertos, como diría nuestro bien querido de Doca. Vamos a ver, non vamos a resaltar as... É dicir, cando falo de exceso de confianza, falo dunha confianza moi grande defensivamente. Os feitos me remito. É dicir, os xogadores sábense que son moi fortes nese bloque defensivo. Milito, no podemos ser más papistas que el Papa y defender lo indefendible. Lo explicó Darío de una forma perfecta. Fue una torrija, una empanada, chámalle X de manual. El equipo, mira, la lectura que hicimos todos, porque la hicimos todos, en WhatsApp, en el campo, la gente que lo estaba viendo en la tele, todo el mundo dijo, hostia, gol en Espiñedo, alcoholista en el descuento de la primera parte. Se acabó. Sí. Un equipo. Claro. Estamos. Lo dijimos todos. Pero eso non ten... Pero los únicos... Despois da primeira parte que fixeron o Alenteiro. Claro, pero los únicos que no pueden caer en eso son los jugadores. Entonces, es lo que te decía Carlos. Ahí hay un problema. Hubo pero problema que aquí hay varios factores. Que ni digo que sea generalizado, ni digo que sea extrapolable a otros días, ni digo que a los jugadores como normal les falte actitud. O sea, estaría bonito que venga yo ahora aquí a hacer una enmienda a esta plantilla, ¿sabes? Pero vamos ahora bien, en esos 20 minutos... Pero que penso que dosificar esforzos non ten nada que ver con falta de actitude. É dicir, tú, por dosificar esforzos, falo de que os xogadores, evidentemente, non poden seguir co ritmo de buscar o Amorebieta todo o partido arriba. Cando sabes que Jardiel vai facer solamente 2 cambios e que non ten xogadores de refresco para darlle pernas aos de arriba. Entonces falo de dosificar nese aspecto, é dicir, non falo dunha falta de actitude dos xogadores non chegar a un lado, non chegar a outro, non van por aí os meus tiros, a verdade. Eu son do pensamento dese, e digo que non sei, Carlos, se podemos debatir isto, que o Alenteiro, cando é mellor na segunda parte, que son eses últimos 15-20 minutos, penso que é mellor, porque ademais o Amorebieta olvídase do partido, o Amorebieta mete o gol e esquécese de xogar o fútbol, totalmente. Non queres saber máis. Se pita o árbitro no minuto 62, eles contentísimos da vida. O tema é que eu polo menos, supoño que no campo tamén, eu vendo desde a casa, 2-3 minutos da segunda parte no que Amorebieta sempre tiña o balón. Todos os rexeites, todas as cousas, todos os temas de estar activos, de estar intensos, era sempre favorables a Amorebieta, dixen, aquí vai haber un empate. Ata que foi o empate, ata que caeu o gol, non parou o asunto. E despois, porque a Amorebieta guardouse atrás e deixaron de pasar cousas, é menos mal. Eu completamente de acordo con que Jardiel non foi o que instigou este plantexamento para salir no segundo parte. Estou convencido, pero sí que realmente, despois de 10 minutos de ver así os chavales, ao mellor pois podía, non sei, dicir algo que non sei se o dixo, non, seguramente o dixo. Obviamente, desde na realización televisiva non se viu, pero estou seguro de que houbo correccións, o Amorebieta non
Pois despois do gol deuse por contento e ao final o que dixo Darío, o que dixeches ti, Milito, e creo que tamén o dixo Bonco, coincido, pois nos últimos 20 minutos o Arenteiro con máis corazón que con cabeza e con moi pouca enerxía, porque o plantexamento este de, ao mellor, darlle o balón ao Amorebieta para dosificar e tal, que podo estar máis ou menos de acordo contigo, non implica que eso vayamos a descansar máis. Correndo detrás do balón, a xente Claro, pero cánsase o mesmo ou máis. Se eu non digo que sexa o plantamento No, adecuado, estou eu seguro quero lle buscar unha explicación a esa Torrija e non quero pensar que sexa falta de actitud dos xogadores, de decir, no, está o pescado vendido, no, que non quero joder, pensar Milito, eso. pero a ti de verdad te parece navaja de Occam? Dos opciones. Opción A, los jugadores, después de un gol psicológico, salen al campo diciendo, esto está hecho, es el colista, le van a entrar los nervios y se van a venir abajo. Opción B, vamos a pensar que Jardiel hace pocos cambios, entonces a ver si no me va a llegar la gasolina al minuto 80 y además vamos a regalarles el balón a pesar de que Jardiel nos dijera. Eu Hombre, penso que é no, unha es mezcla. una torrija. Eu penso Es que é una unha torrija mezcla. de manual. Porque Y dixo antes repito, Carlos, o equipo contrario tamén xoga, evidentemente. Sabes? Entonces, joder, claro que el equipo rival juega, pero también tú le concedes X espacios desde los que crecen. Porque lo claro, normal es que si nosotros salimos, voy a hacer fútbol ficción, son contrafácticos, no tiene mucho sentido, pero si tú sales esos 10 primeros minutos de la segunda parte a apretar, no le das ese atisbo de esperanza, ¿sabes? Les doblegas el puto alma para que no se lo crean ni por un momento, ¿no? si estou de Pero vamos, acordo, en cualquier con o que caso, dis. en cualquier caso, yo creo que incluso, aún siendo una mierda, porque yo soy de los que creo que, visto el partido, había que haber ganado, soy de los que creo que los jugadores y el cuerpo técnico están jodidos, por mucho que la comunicación hacia afuera tenga que ser lo que dijeron. Creo también que el punto es bueno en cómputo global. Creo que esta cagada puede ser buena para el equipo, porque nos pone en nuestro sitio, nos pone en nuestro lugar. Lo que comentábamos fuera de cámara también, ¿no? Somos Club Deportivo Arenteiro compitiendo en primera ref y que nos veamos segundos no quiere decir que sea normal. Ni nosotros ni ellos pueden normalizar esto. Entonces, lección aprendida. Si te relajas, si dejas de presionar, si empiezas a dosificar, como decías tú, 5, 10, 15, 20 minutos en esta categoría, te rompe la cara cualquiera. Pues lo dicho, lección aprendida y a Lugo que no haya un minuto de relajación. E despois que hai partidos, hai rival e hai contextos, refiero-me. Un empate nesta xornada contra este rival despois da primeira parte que se fixo non é o mesmo que un empate no último minuto sufrindo como a Cans no Reino de León, por poñer un exemplo rápido. Evidentemente. Todos os contextos son así. E despois quero tocar tamén o tema dos cambios, porque deu unha sensación que máis alá digamos, da última oportunidade de Diego Gómez, que foi máis un barullo, penso que é unha xogada que empeza nun córner ou nun saque de banda ou algo así, hai un rexeite, bueno, o mítico barullo do desconto da segunda parte. O Arenteiro realmente estaba xerando perigo a base de xogar con espazos, de salir ao contragolpe rápido, bueno, o que está pasando últimamente, cando hai un equipo rival que ten dúas liñas ben plantadas, ben definidas, o Arenteiro estálle costando descifrar eso e soamente dá má sensación de que xera perigo con xogadores dese perfil. Entón, eu aquí voulle meter un pau a Jardiel, porque dá má sensación de que traía os cambios feitos da casa, nese aspecto. Que sí, que xa eu non podo estar máis de acordo con que temos unha rotación, sendo optimistas, de 16 xogadores. É dicir, ou 15 xogadores, digamos, sendo moi optimistas. Pero o que non podes facer é traer os cambios preparados da casa e un xogador como Pascu, que o domingo che estaba dando moito, que marcou o gol, o primeiro gol da tempada, e que minutos antes de facer o cambio é o que xera unha xogada que non marca de casualidade, tú non podes facer ese cambio para meter a un xogador dun perfil completamente diferente e que non che vai xerar ningún perigo aos espazos. Esa é a miña sensación. Dá má sensación de que Jardiel aí equivocouse
foi o que máis me chocou e constame que un dos involucrados marchouse do campo bastante cabreado tamén. Sí, sí, sí. Bueno. Gustaríame escoitar o que iba rezando Pascu cando marchaba pola banda. Pois Eu realmente, para min, é a decisión máis cuestionable de Jardial en todo o que vai de temporada. Digo como se suele Lo digo decir como no lo grupo, siento. eso mismo, lo digo como lo siento. Bueno, A está ben. iglesia Eso sí, pascual ha nacido. por botarlle un capote neste caso, esa ocasión da que falas do tema de Diego Gómez, é unha xogada así que posicional, regate nunha das poucas, ou por non decir a única, na que intenta Diego Gómez encarar o seu par e unha parede aí con Jordan, pero bueno, sí que estou en parte de acordo co que comentas, Carlos. A verdade que sí. Podemos ir ás notas, que vos parece? Sí. Vamos allí. Sí, non? Sí, Sí. Vamos a darlle logo rapidamente Vale. para facer isto dinámico e non se nos alongue moito. Con quen comezamos, Darío? Veña, Melito, podemos empezar contigo. Para variar. Pois veña, eu de MVP, pois falando do Rei de Roma, pois Pascu, evidentemente. Para min, a verdade que outro día Están haciendo un mito. Están haciendo un ídolo aí aquí. Non sei se están haciendo un ídolo, pero a verdade é que me gustou moito o partido do outro día, sinceramente. É un xogador que ten unha punta de velocidade bestial, veuse na contraataque desa ocasión da primeira parte de Nol, un gran pase que lle pon, a guinda do gol, pois tamén o fai para min, merecer un MVP, leva xa dúas actuacións moi boas, e agardo que siga evolucionando nunha posición, ademais, que creo que non é a súa, natural, polo menos, que sí que o mellor se está encontrando a medida que pasan os partidos cómodos, moi sorprendido gratamente, o Gallá siga evolucionando e progresando adecuadamente, como decían cando íbamos o Calvo Sotelo. Para esquecer, eu aquí vou dar, vou contextualizalo, aquí vou dar a Diego Gómez, e non porque me parece que fixera un partido malo, e non porque non se soupera que correu como que máis, porque foi o xogador Bétula Cas desta fin de semana. E senón, digo yo para esquecer por moitas fases do partido nas que corre o millor moitas veces un pouco sen sentido, toma decisións que non son as adecuadas moitas veces, para esquecer sobre todo por esa última ocasión que tivo outro día na que malogra, bótase o chao lamentándose da ocasión, e agardo que eso non lle faga mella nos próximos encontros, que creo que non. Entón, espera, despois xa falo. Nada de acordo. Vale, me parece moi bien, Gonzalo, pero déxame acabar. Entonces, non o digo porque fixera un mal partido o meu modo de ver, pero sí que o digo para que sexa algo positivo de cara aos próximos encontros. Ahora podesme cortar. No, simplemente que joder, que a Diego se le pueden achacar que toma mal la última decisión y es evidentemente que es su debe. Pero me sorprende que antes decías la única vez que encara. Y por aí sí que no, joder. Outro día vino encarar moi poucas veces, sinceramente. Polo menos na segunda parte encararnos. Diego lo intenta todo el rato. De hecho, el otro día comentábamos con Fausto el tema de la estadística. Si no estoy ahora equivocado, corrígeme, es el sexto jugador o cuarto jugador de toda la categoría que más regates hace. Sí. Entonces, no, digo, yo creo. Pero esta estadística vendo de Pedro oficial, Peter González. Agardo que sí. Agardo que sí. De todas formas, creo que es estadística interna y tal, pero ojalá. En cualquier caso, y perdón, y ya te dejo que este es tu espacio. Diego, efectivamente, creo que está por debajo de las expectativas, al menos de las mías. Ahora bien, decir que no encara o que no lo intenta y demás, me parece que no se corresponde con la realidad del partido. Digo neste partido en concreto, porque as veces que encarou nas últimas dúas accións do partido onde realmente colleu o seu par e encarouno, foi onde veu, sí que hubo outra na primeira parte onde se vai de 2, pero eu o que digo é que teño que facer
como fai en moitos partidos sempre. É dicir, isto non é o que máis achaco do partido de onte, porque eu sei que el non se esconde, que el vai coller o balón e vai intentalo ás veces que faga falta. Senón simplemente o digo porque hai moitas veces que se lleve revolucionado ou que se esqueza da acción do outro día e que o que ten que facer é que ele é un xogador de moitos quilates, que ten que regatear, que ten que chutar a portería, que pode facer uns números nesta competición que me parece que o pode facelo moi ben, e mellor do que está facendo, que o está a facer moi ben. Ainda outro día tivemos un debate na túa casa dos millores 5 xogadores de Arenteiro este ano, e xa sabes que eu o meto. Entonces, eu falo deste partido en concreto, non de toda a tempada. Vamos con Cordio, para darlle brío rapidamente. Sí, creo que aquí perdón. vamos a estar todos... Nada, non te preocupes, está moi ben este debate, é moi sano. O Incordio, Gaizka Campos, creo que aquí vamos a estar todos de acordo, fixo 3-4 paradas de moito mérito outro día, xa esa última que comenta. Calibán. ¿Qué dices tú? Esa última achacada también al bueno de Diego Gómez. No, para mí, no. ¿qué decías? La última que no... Que digo que se esqueza de eso, de tela fallado, nada máis, digo... Que se esqueza de ter o partido el para gañar e que se esqueza totalmente. Non digo que fora un erro En directo me parece unha gran parada. Un paradón. Acabo de ver el vídeo antes de conectar. Es espectacular, porque va abajo a aguantarle y saca la mano arriba. O sea, espectacular. Paradón. É un paradón en toda a carrera. Eu digo que se esqueza nese sentido de que fallou a ocasión, fallouse e xa está. Non porque eu estaba a 2 metros del, quedouse lamentando ali no chao, evidentemente como a todos, pero quero decir que se esqueza totalmente desa xogada que haberá máis oportunidades. E bueno, eso, Gaizka Campos, o Incordio totalmente do domingo ao mediodía, podémoslo invitar a xantar os callos a ver se iba intoxicado para País Vasco. Fixémolo internacional o bo de Gaizka. O bo de Gaizka, sí. E no Romerito aquí tiven moitas dúdas. Sí que é certo que coincido no de Pascu, e por eso lle baixo a nota moito, e voulle poñer un 6. Non foi o partido que máis me gustou, sobre todo por ese inicio de partido, sobre todo por esa segunda parte, por esos primeiros minutos, e polo tema do cambio. Penso, e isto un debe, eu evidentemente non estou en todos os adestamentos do Club Deportivo Arenteiro, eu non podo valorar se este xogador está apto para xogar ou se este outro non, pero eu penso que un adestador o que ten que facer é manter os máximos efectivos posibles en dinámica. Creo que é o único debe que lle podo achacar en toda a tempada a Jaliel. Despois, claro, eu, como vou decir, non estou aí dentro. O mellor hai xogadores que hoxe en día nin merecen xogar un minuto, non o sei, pero bueno, o Gallá que isto vaya sumando efectivos para a causa e que o propio Jaliel poida dispoñer de 17, 18, 19 xogadores para poder competir todos os partidos. E bueno, ata aquí as miñas notas. Sí, señor. Pois non sei se algún de vos quere empezar, non sei, Carlos ou Gonco, quere ser o siguiente. Usted manda. Dame igual. Pois veña, Gonco, siguiente cantineiro en pasar por aquí pola avaliación. Muy bien, pues nada, hoy como estoy por llevarle la contraria a nuestro querido Milito, el MVP, vamos a ver, yo no veo a nadie que haya destacado muchísimo, ¿no? Es evidente que a nivel individual no hay jugadores que para mí hayan brillado especialmente. Disto mucho de la lectura del tema de Pascu. Sí que creo que estos 2 últimos partidos son sus 2 mejores partidos con muchísima diferencia, pero tampoco me parece que en este último partido destaque especialmente. De hecho, tengo la sensación de que arranca tarde muchas veces, de que no confía en el pase de los compañeros otras veces. Entonces, bueno, me parece que hace un buen partido, pero tal, quería dar el palito. Y como se me dio el palito a mí a este respecto, para mí el MVP es Ferreiro otra vez. O sea, Ferreiro vuelve a ser el jugador. Coincido en la lectura que hacía Milito, esa de esos 30 primeros minutos imprecisos, ese tal, pero es que Ferreiro vuelve a ser otra vez la luz en la oscuridad. Es el jugador que mejora todo lo que pasa por sus pies. Hablamos antes de la galopada de Pascu.
cómo empieza la galopada de Pascu, más Sí, sí. que con una descarga otra vez de Ferreiro, que es el que ve el campo, el que ve todo lo que sucede, que cae en banda, va al medio. Entonces, MVP, para mí, Ferreiro, Espera, dentro dun Gonco, partido... espera, que vas a transicionar agora. A galopada de Pascu empeza cun toque de Pascu. Vale. Sí, pero quiero decir... porque ese primeiro toque podía facer outro xogador. Refiérome, Correcto. este é o meu No, punto. pero A galopada de si Pascu repito, empeza con Pascu. Logo Ferreiro exerce aí, fai unha xogada que é brutal, Fai porque máis xa, fai máis xa. se te fixas na repetición, claro, fixa o central. mira, O central vai a a Ferreiro, fai o taconazo e Pascu ten carril libre. Sí. ver si, a ver si acordamos lo siguiente. Pascu, en global, me parece que tuvo poco impacto en el juego, pero tuvo dos momentos puntuales en los que literalmente mete un gol y regala otro. Va, ese balón de no va al palo, mala suerte, pero Fútbol. evidentemente. Lo bonito del fútbol. Sí, Lo sí, sí, bonito pero que del fútbol. En cambio Ferreiro, para mí, durante todo el partido, es el que hace que todo vaya por el carril adecuado para Club Deportivo Arenteiro. Sigo. Para esquecer, y esta me duele porque me duele en el alma, Marquitos. Empiezo a tener la sensación de que Marquitos no está. O sea, porque una cosa es, vienes de una lesión grave, vienes de en pretemporada haber tenido problemas de salud, etcétera, etcétera, no terminas de arrancar, pero yo creo que ya ese periodo de decadencia perdón, en juzgarlo como hay que juzgarlo, ya fue. Y mal que me joda, los niños, no sé quién lo decía el otro día, no sé si eras tú o si era para comentarista, los niños ya no sonríen cuando sale a calentar Marquitos. Y si los niños no sonríen, tenemos un problema. Entonces, estoy jodido con este prasquecer, pero tengo la sensación de que Marquitos es completamente intrascendente en el juego. No aporta en ataque, en defensa, pues como siempre, no presiona, físicamente no tiene impacto. No sé, estoy jodido con este tema porque al final creo que para todos era nuestro ojito derecho en la plantilla y no termina de arrancar, y no sé si hay más Marquitos de lo que hemos visto. Por otro lado, el incordio, pues lo dicho, el señor Gaizka Martínez, ¿puede ser? Martínez. Campos. Campos. No hay Martínez Pues, bueno. es así, tú lo sabes bien. Gaizka Campos, partido espectacular. No sé si, como dice Carlos, lo hicimos internacional o ya venía el internacional. No vi partidos de la Morevieta este año, al margen del Pontourense, que lo vi un ratito y tal. Lo dicho, esa última parada me parece espectacular. Y el Romerito, pues coincido con Milito, ¿ves? No vamos a estar en desacuerdo en todo, querido. Entonces, otros seis. Creo que el planteamiento no es malo, los cambios me dejan un pelín frío, igual que a Carlos, comparto también esa lectura, pero bueno, me parece que el equipo hizo méritos suficientes, estoy completamente convencido de que no ha sido cosa suya meter al equipo atrás después del descanso, pero al mismo tiempo le bajo la nota porque sí que creo que es responsabilidad suya que el equipo no dé ese paso atrás. Lo dicho, a aprender, +1 y para adelante con todo. Vamos logo con Carlos, non? Exactamente, por veña, Carlos. A ver con que nos sorprendes. Estou desexando Pois ese argumento do MVP. Estou desexando máis que agua de maio. No, pero está claro que o MVP Pascu é que aparte me quitou o argumento Gonco, que é algo que iba a comentar. Está claro. Porque refiero, o fútbol ao final é isto, non é unha cuestión de... É como na vida, non? Pódenche cambiar as cousas moi rápido, de repente. Hai unha frase, sobre todo no mundo das finanzas, non? Que é gradualmente e despois de golpe, non? Pois isto é o mesmo, refiero, o fogonazo, o abrir as portas do encoro, ese cañonazo, ese flashazo, como facer unha foto, non? Pois o Pascu eso outro día sublima en 3 xogadas boas que fai, porque non fai máis en todo o partido, fai 3 boas xogadas,
son 3 xogadas de acción-gol, prácticamente. Sí, Entón, sí, coincido. para min é indudable de que para min outro día é o mellor. Gústame que parece que pouco a pouco estáse sumando a dinámica, porque aquí falamos a comezo de tempada, creo que fuches ti, Gonco, de que a banda esquerda estaba para quen a quixese pillar no ataque, e parece que Pascu é o que máis ganas lle está poñendo de momento. Sí. Entón, pois, alégrome de que sexa un xogador que foi, polo menos parece capaz de darlle a volta esa dinámica negativa coa que comezou a temporada e que sabemos que non é sinxelo. Entón, pois, bueno, alégrome de que este dando este nivel, e se pode ser máis participativo no xogo, ter máis regularidade nos seguintes partidos, pois, mellor que mellor. Para esquecer, pois, teño que dicir que o que máis frío me deixou non foi ningún xogador noso, pero a entrada que houve en Espiñedo o domingo. Era a primeira matinal da tempada e xa fomos, pois xa nos tocou xogar en horarios así un pouco rocambolescos, non? Ben, creo que foron 3 partidos seguidos, as 3:30, un fora da casa, eso sí, pero creo que xogamos sábado e domingo, xogamos tamén o venres ás 8 contra Unionistas, e polo menos desde a televisión a entrada do domingo viuse a entrada máis fora da temporada. Tamén é certo que o día non acompañaba, non? Víase así un día bastante feo. Se queres que te apostille rapidamente, Carlos, sobre ese tema, que eu evidentemente estou en ali no campo, eu cando quedaban 10 minutos para empezar o partido estaba tremendo. Pensei que aquí hai 300 ou 400 persoas. Sí que é certo que despois casi se encheu a tribuna, e despois na segunda parte ao redor sí que hubo un pouquiño máis de xente, non sei se xente que chegou tarde de partidos da base, etcétera. Pero bueno, porque na primeira parte chovía tamén, é certo. Sí, tamén. Eso influe. Na retransmisión hai que dicir que se escoitou moito. Debía haber ali un micro no fondo das tropas, non? Porque é certo que se escoitou moitísimo a grada de animación, e nese aspecto non daba a sensación de estar desanxelado, pero se un se fixaba sobre todo na zona perimetral, pois víase moi baleira, sobre todo co sesgo do partido máis reciente, non, contra Unionistas, que sí que se vio unha entrada máis contundente, pois deixoume así un pouco frío, e a verdade que me sorprende, non, porque un equipo segundo na clasificación, pois obviamente un pensa que é a conxuntura perfecta para enganchar a afición, e o equipo está facendo por enganchar, non? Como falaremos despois na sección de novas, que está mostrando certa proactividade. Incordio, pois vou a ser moi orixinal tamén, Gaizka, o cancerbeiro do cuadro vasco, polas razóns xa ditas, e así aceleramos un pouco. É de dicir que a min a mellor parada non é esa última que lle fai a Diego Gómez, sino unha doble intervención que fai na primeira parte co peito a David Ferreiro, que entra polo flanco esquerdo, e despois o rexeite creo que lle cae a Martín Solar. Que a pega pegada a outro pau, e ainda así chega tamén. Esa para min foi a intervención do partido, porque é moi complicado ter esos reflexos e ser capaz de facer dúas intervencións tan espectaculares nun marxe de tempo tan pequeno. E no Romerito, pois, vos dicíades que lle daba de nota baixiña a Jardiel, por además a gente que vou ser o único que vai suspender aquí. Hoxe a Jardiel cae un 4, porque... Primeiro suspenso de Jardiel en toda a tempada, Primeiro suspenso en toda a tempada, cun empate, manda carallo. Tendo o equipo segundo na clasificación. Pero tamén é certo que lle din 2-10, non? Dá má sensación de que son o que máis, como se di, desviación ten con respecto a media. Oscilación térmica, non? Sí, os saltos tan altos teñen que ser contrapostos con baixos relativamente baixos neste caso. Un 4 casi aprobado, unha primeira parte moi boa, especialmente o último tercio, unha segunda parte, parafraseando a Darío, cunha empanada cósmica de salida. Non é capaz de darlle a volta a situación, imagino que o intentou, pero é difícil tamén, porque a Morevieta encontrouse moi cómodo nese momento e estuveron xogando moi ben, entón recoñezo que é difícil darlle a volta sen un suceso que realmente che sirva como punto de inflexión, e despois penso que está equivocado cos cambios tamén. Entón, en liña xerais, penso que fai un bo planteamento de partido, polo menos de inicio, pero despois custalle adaptarse, baixo o meu punto de vista,
que eu sei bastante menos, por non dicir moito menos de fútbol que il, equivócase na lectura de partido. Dito isto, pode ser eu que se este equivocando no análisis, pero para min o de Jardiel, tendo en conta as notas que tuvo esta tempada e os rendementos ata o momento, é un dos partidos, especialmente despois desa primeira parte, que máis lle vai ter que facer pensar sobre todas as cousas malas e as cousas a mellorar. Pois moi ben, perfecto. Pois moi ben, pois rapidamente pasamos cas últimas notas. Vamos cas millas notas que, como sempre, pues, gustame variar un pouco o tema, aínda que desta vez vou concordar con estos cantineiros e vou poñer de MVP a Pascu. Creo que é ben merecido por esos minutos que nos deu. Creo que foi na primeira parte o claro MVP. El camino del héroe. Estañoume moitísimo Está indignado, Gonzalo. É que coñezo a cara como se o parise, está indignadísimo. Dalle, prosigue, Darío, por favor. A mí parece un cruzou o desierto Pascu e chegou á terra prometida. Exactamente. O que máis me gustou, bueno, o que máis foi o cabreo que tiña Pascu cando cambiaron, foi considerable. Non sei se, Milito, pudeches escoitar algo do que, como dicía antes, iba rezando o camiño do banquillo, pero... Non, a verdade é que non me fixei moito nese momento. Sí que é certo que despois, cando vin salir, vino ben. Escoitei despois, comentaba, non sei quen comentaba, que salió bastante enfadado. Supoño que se lle pasou o cabreo na ducha. Sí, algo me pareceu escoitar, pero tampouco, evidentemente non o vou decir, porque igual ni siquiera escoitei ben. Pero, bueno, iba cabreado, como calquera persona que podría ir cabreada. Exacto. Entonces, eu creo que é un dato significativo, unha situación significativa das ganas que tiña de seguir no campo, de seguir demostrando o que estaba facendo hasta ese momento. Non creo que non merecía nese momento ser o cambio. Para esquecer, aquí tiña moitas dúbidas, pero creo que vou poñer empanada cósmica. A empanada. Nunca pensei que diría isto, non? Que para esquecer sexa unha empanada, porque eu creo que son dúas expresións que non poden ir xuntas, pero neste caso sí que casan. Creo que esos hasta o gol, digamos así, creo que a empanada foi considerable de todo o equipo. Creo que incluyo tamén aquí a Jardiel, porque tampouco foi quen de revertir esa situación. Creo que hasta ese gol do empate, creo que hubo unha empanada cósmica do Club Deportivo Arenteiro. Gústame. Moi fácil, o encordo, non tuve nin que cambiar o nombre. Gaizka Campos, creo que... Por unanimidade. Sí, por unanimidade, creo que está claro quen foi o xogador incordio do domingo. E Romerito tuve moitas dúbidas e vai chegar o segundo suspenso porque vou esclarecer un 4,5. Vamos darlle aí a opción, a ver se ven a recuperar a recuperación, non. A ver se ven a revisión, eso te iba a decir, podemos chamar a Jardiel para que veña a revisión logo. Exactamente. Igual hubo unha pregunta que non quedou ben evaluada. Por nada, 4,5, creo que non se gestionou ben esa volta á segunda parte, creo que non se gestionou ben os cambios. Creo que comentaban polo chat, que ahora falaremos do que se está cocendo aí, pero hubo un par de xogadores, por exemplo, Berardochi estuvo quentando desde... Podes comentar esa pregunta, se queres, de Darío. No, perdón, antes de entrar a pregunta, eu quería facer unha mención honorífica só lo que se me foi a cabeza ao falar de Pascu, por razóns obvias. Quería facer unha mención honorífica a Enol. O partido que fai Enol, estando semi-lesionado, por non decir lesionado inteiro, o partido que fai Enol é de sombrerazo. Que moi activo en toda... Pouco acertado de cara a gol, perfecto, cómprobolo. Sí. Pero moi activo en todo momento, en esa xogada famosa de Diego Gómez que casi marca ao final, o que salta de cabeza no rexeite, no 95, co pé como balón de fútbol,
O sea, espectacular Enol, e desde aquí, a pesar de que non estuvo acertado de cara ao gol, mención honorífica miña, e penso que compartides tamén por suposto. esta perspectiva de que fixo un partido espectacular. Por suposto. Pero sigue, Darío. Sí, por suposto. Nada, simplemente moi rápido, 4,5 por eso, creo que pola volta ao descanso e sobre todo polos cambios, non? Creo que xogadores como Tommy estiveron cantando desde o minuto 30, nin xogou un minuto. Bueno, xogador o cambio de Pasco non entendín, a verdade. Ben, é certo que tampouco ten un banquillo como para facer moitas... non sei dicir a palabra exacta, pero floritura, sí. Pero bueno, creo que hai momentos en que o equipo sí que está físicamente fundido e pedía facer algún cambio máis. Así que nada, 4,5 e nada, de seguro que no próximo partido a ver se lle podemos calcar outro 9 ou 10. Vale, e di por aquí, Lu, antes de acabar, pasar ca clasificación, irnos a previa rapidamente. Unha avaliación e unha resposta moi rápida desta pregunta, que é o de cada un de vos. Que opinades do pouco que xoga Belardochi e que, por exemplo, outro día estivo quecendo 60 minutos para non xogar? A ver, lo de que estuvo 60 minutos en vez de 20, 25 o 30 es porque iba a ser el cambio por Enol. Por Enol. Bueno, O sea, meteu a Marquitos e a según- Belardochi os dous a quecer nese momento. Eso xa fala No, moito pero el cambio- da situación do banquillo de Clube Deportivo Arenteiro. Sí. Correcto. Entonces, cuando Enol pide el cambio, porque pide el cambio, luego se prueba y yo no sé cómo tienes que tener una capacidad, un umbral de dolor elevadísimo para terminar el partido. Termina el partido jugando bien, además. El cambio, yo estoy, un poco lo que decía Darío, igual la cago, pero yo estoy casi seguro de haberme fijado en Jardiel llamando a Tommy que iba a ser el cambio. Entonces, no sé si va a ser un doble lateral con Tommy por delante, Llano por detrás, o con Llano por delante, Tommy por detrás. No sé muy bien cómo lo iba a replantar Jardiel, pero el cambio era Tommy. Entonces yo entiendo que lo de los 60 minutos calentando es circunstancial. O sea, no es una cuestión de afearle al chico nada, porque no creo que se le pueda afear absolutamente nada a Tommy. No. Después, lo de que pueda jugar más, pues es que es el mismo debate que con Thiago, que con Crucci, que con Iván. Yo es que no me ha dado un solo motivo Jardiel para no confiar en él. Entonces estoy con su criterio. Es que no puedo decir otra cosa. Que un tío que nos tiene segundos clasificados, es que no puedo más que confiar en su criterio y no puedo más que considerar que estos jugadores, pues que no son aptos ahora mismo para competir a este nivel en este Arenteiro. Es una mierda porque es gente maja, es gente que nos consta que entrena como los que más, pero si no les da, pues lo dicho, a mí tampoco me da para jugar en la CB y xente tengo maja, que bajar a la pista a jugar con Adrián y con Marcus, ¿sabes? Xente maja tamén era Javi Oviedo o verao pasado, hai que dicirlo. Nese grupo de WhatsApp dicíase, luego... Javi Oviedo era moi majo, de xogar non sabemos como xoga. Bueno, en fin, comentamos o de Belardochi porque nos lo preguntaron, que, bueno, penso que eu estou tamén de acordo co que di Gonzalo, non sei se tedes algunha opinión distinta ou... Jardiel é o que conoce a plantilla, é o que adestra con eles, os que está con eles. Si hai unha rotación, porque isto vémolo todo, de 15 xogadores, si se lesiona un dianteiro e a primeira peza na que pensas é un lateral que ben pode xogar máis adiantado e pode reorganizar un pouco todo, pois obviamente que agora mesmo, a 12 de novembro de 2024, hai moita xente que non conta po adestrador porque seguramente non este en condicións de competir a exixencia desta categoría. E non hai máis, refiérome, o fútbol terá moitas cousas malas, pero é un exercicio moi meritocrático nese aspecto. Bueno, pois nada, Darío, vamos coa clasificación e pasamos rapidamente o partido da próxima fin de semana. Pinchada rapidamente por aí, bueno, aí vedes, comenta ti por aí. Sí, nada, simplemente decir que continuamos segundos, continuamos espera que hai aquí un error, exactamente, aí estamos, continuamos segundos, continuamos con 21 puntazos neses postos de playoff, a 6 do líder
a 3 puntos, digamos, dos postos fora de playoff, e que este sábado, este domingo nos enfrentamos ao propio Club Deportivo Lugo, que está loitando por ese último posto do playoff. Bueno, la lectura es que recortamos un punto a la cultura leonesa, ¿no? Sí, por así decirlo. Xa lle tocaba perder, Que sorprendentemente Sí, perdeu no. na casa contra o Sestao River Club. O sea, fuera bromas, es alucinante a estas alturas de temporada, ¿no? Casi un tercio de temporada. Sí, casi, Eh, prácticamente. Estamos más cerca del ascenso directo que de los puestos de descenso. Creo que ya somos un legítimo candidato a playoff. Creo que lo que vemos semana tras semana nos hace ser optimistas y solo nos queda confiar en que el equipo no se caiga de aquí a Navidad y que en Navidad, pues lo mismo que decía antes de Jardiel y la confianza que tengo en su criterio, la tengo en Alex Vázquez, en nuestro director deportivo, que Alex acierte. Que Alex acierte. Y cuando digo que Alex acierte, lo comentábamos esta mañana en el grupo de WhatsApp, no estoy pidiendo que venga otro Ferreiro, otro Baselga y otro Solar. Estoy pidiendo que cuando Jardiel mira al banquillo, la primera opción cuando se te lesiona un delantero no sea un lateral de corte defensivo. Papá Noel, haz lo tuyo. Bueno, pois aí estamos, quedadito Pois... todo o tema do postpartido, non? E vamos a continuar, non, Darío? Exactamente, para continuaremos con ese Club Deportivo Lugo Arenteiro deste domingo ás 7:30 da tarde. Non sei se Gonco xa nos despedimos, creo que xa... Sí. Yo tengo que desconectar ya. Un placer, lo dicho. Nos leemos, nos vemos el domingo. Esperemos que con un +3. Y ojalá, porque sería muy buena señal, el lunes que viene a las 20:45 puntuales estemos hablando de otro MVP de Pascu y de un 8, un 9, un 10 para nuestro querido Jardiel. Dalle tempo ao Chavales, tempo. hablamos. Veña, Chao, pois chao. nada, Chao. chao, Gonco. Pois nada, quedamos aí con esa previa rápida do que vai ser o Lugo Arenteiro. Pois aquí estamos para falar dese Lugo Arenteiro, ese derbi galego do domingo ás 7:30. Nada, non sei se queres... Sí, partidazo, verdade que sí. Aparte, partidazo polos postos de playoff. O que gane dormirán postos de playoff, asegurado. Vale, eu se queredes fago vos aí un resume moi rapidiño do Lugo. Veña. Un par de datos, comentar que dos últimos 5 partidos os dous mellores equipos son Club Deportivo Arenteiro e Club Deportivo Lugo, que se van a enfrontar este domingo no derbi, 11 puntiños cada un neses últimos 5 partidos. Decir que o Lugo é o segundo equipo menos goleador, pero hai que decir que o menos goleado empatado pois cos Cultu, co Arenteiro, Andorra, etcétera. Bueno, etcétera, non, que hai 4 ou 5 empatados, me parece que son. E nada, decir que é un equipo bastante novo. A min sorpréndeme moito esta confección de plantilla do Club Deportivo Lugo. Moito xogador novo, moito centrocampista do tipo
Vaquero, Yayo, cedidos de equipos de segunda división, como Oviedo, Zaragoza, xogadores que a min, Yayo sobre todo, me encanta, un xogador que nos enfrentamos contra ele cando estábamos en segunda federación, no Oviedo Vetusta, que abrangue moito campo, e despois xogadores, para min, definitorios na Liga, como porteiro, Marcos Lavín, que para min está sendo, se non o mellor porteiro, sí que o máis decisivo en cuestión de puntos. O día do Celta B, fai unha parada, un penalti na última xogada que lle dá os 3 puntos ao Club Deportivo Lugo. Despois, na defensa, pois podo destacar a xogadores como Eric Ruiz, un gran fichaxe que penso que fixo o Lugo vindo do por exemplo, que canteira, que acaban de subir o primeiro equipo, Jorge González, que está facendo un temporadón, John Cabo, xogador que ven do Sestao, e despois o Brian Mendoza, non? O dianteiro tanqueta que xa leva metido os 2 últimos goliños e bastante perigoso. E tamén o pos da piña a Martín Ochoa, non? Que de momento aínda non está conseguindo entrar en dinámica, aínda que leva 1 ou 2 goles, me parece, pero que non está conseguindo facerse fixo nos plans do adestador, Lolo Escobar, un trotamundos do fútbol español, equipos como Mirandés, Hércules, o ano pasado un Alxeciras, este ano pois acaba en Lugo, e a verdade que, sinceramente, non sei que opinades vos, pero bastante paciencia tivo Saqués. Noutros tempos, Lolo Escobar creo que non houbera chegado a xornada 6 ou 7, non? Non credes? O que máis me sorprende do Lugo é que despois do desastre do ano pasado, porque foi un desastre, sobre todo tendo en conta o que xa temos falado aquí moito, non? Un equipo que baixa de segunda división do fútbol profesional baixa con apoio económico da Liga da LFP, co famoso cano, non? E non é pequeno, son varios millóns de euros. Non sei, falo de memoria, pero 6-7 millóns de euros que, para poñer en contexto, son 3 presupostos de Club Deportivo Arenteiro. 2 presupostos, 3 presupostos. É dicir, son moitos cartos. E fan un desastre ano pasado, unha plantilla que non funciona, unha plantilla que sigue ca dinámica negativa, que non é capaz de enganchar ca afición, que hai entradas moi pobres no Anxo Carro, e de repente, este ano, cun equipo basado nunhas actuacións magníficas do cancerbeiro Marcos Lavín, que para min está sendo xa non só o mellor porteiro, pero pode ser o mellor xogador da categoría. Do que vai compro a expresión que dixo Milito, máis decisivo, porque un equipo que está tendo tan pouco acerto de cara ao gol e que xa era tan poucas ocasións que este tan arriba, manda truco, non? Aí atrás conseguiron 3 vitorias seguidas, creo que foi con 3 goles, 3 1-0, 9 puntos con 3 goles, é dicir, a eficiencia perfecta. E isto fai que estén enganchados outra vez coa está volvendo a levantarse a ilusión na parroquia lucense, e iso é unha das cousas máis difíciles de conseguir, que haxa esa comunión entre equipo e afición, un equipo que é moi novo, moi novo non só por xogadores que veñen de fora de Galicia, moita xente do País Vasco, pero tamén en idade. Non sei en términos de idade media, pero ten que ser unha das plantillas excluindo filiales máis noviñas da categoría. Parece que toparon a tecla. Costaller moito xerar oportunidades, marcar goles, pero teñen moita solidez defensiva e ao final, pois, se non che marcan gol, xa tes o puntiño co que empezas o partido, e se tú marcas un, pois están aplicando esa máxima de maravilla. Vai ser un partido moi diferente ao do ano pasado, aínda que penso que é máis ou menos a mesma época do ano, porque creo que foi tamén a mediados de diciembre, de noviembre, cando nos tocou a visita ao Anxo Carro. Chegan os 2 equipos con unha dinámica moi positiva. Vai ser un partidazo. Eu teño moitas ganas de ver como se desempeña o Clube Deportivo Arenteiro. Gústame imaginar como van salir os nosos ante equipos máis grandes. De momento, esta tempada fora de casa, pois deuse así algo parecido no Toralín, cun resultado moi positivo para os nosos intereses. Entón, pois, salvemos o camiño, non? Salvemos o que hai que facer. O que hai que facer. E os xogadores teñen a confianza, estou bastante seguro,
de saberse capaces de plantarlle cara a quen sexa nesta categoría a estas alturas. Sí, porque xa o demostraron, ben o dixeches tú, no Toralín, fe que para min é un dos campos máis complicados da categoría e se plantou dun Club Deportivo Arenteiro a conseguir os 3 puntos. Non sei, xa falando un pouco do 11 do Arenteiro, non sei se pensades que vai haber algún cambio. Bueno, parece ser que non estará, non? Supoño que No, haberá aí... eu creo que vai estar, Eu creo, crees? non sei se titular, pero eu penso que a única baixa que poda ter o Club Deportivo Arenteiro este fin de semana vai a ser Darío, o porteiro. Creo que todo o resto vai estar disponible a disposición de Jaldiel. Bueno, claro, evidentemente Nacho Ramón que de longa duración, está claro. Xa non o conto porque, bueno, xa coñecemos desgraciadamente que o dianteiro non vai poder estar. Pero o 11 está máis ou menos claro, entón non, podemos recitar de memoria. Eu teño a dúbida esa entre Nole e Baselga. Sorprenderíame que Baselga xogase os 90 minutos, pero non vexo descabellado que xogue, por exemplo, de titular a primeira parte, e despois no descanso, pois que en base a como se sinta e as súas, digamos, sensacións, valga a redundancia, pois que poida entrar en Nol se se recupera a tempo. Eu xa vos digo, eu penso que as únicas baixas van ser esas dúas. Os Cruz, os... Non, iba a dicir que temos un 11 moi claramente definido, pero hai 2 xogadores apercibidos con 4 cartóns amarelos, entón é algo a ter en conta. Solar Outro día Cruci nin quentou. Sí, non estaba no banco, comentou despois... Non, comentou en rola de prensa Jaldiel, que lle preguntamos polos xogadores ausentes, que tuvera que ir a unha noite ou 2 anterior a urxencias por creo que era un proceso febril e que está en cama con proceso febril que, bueno, entendo que non lle impedirá estar o domingo en Lugo. Okay. Claro, é que o domingo xa temos unha plantilla relativamente corta e no banquillo, pois, 3 fora de convocatoria, digamos, Baselga, Cruci e Joao Díaz. Sí, outro día. Sí, pero bueno, Baselga xa vos digo que... Sí, Baselga estará, supoño. Baselga vai estar. Bueno. Baselga creo que foi un pouco por precaución outro día, que non se vestira de curto. Moi ben. Así que nada, pois aí queda o 11, como di Carlos, que xa se pode recitar prácticamente de memoria, salvo imprevistos de lesións. Eu teño a dúbida tamén de si Enol ou Baselga, pero penso que van estar os dous. É que eu non sei hasta que punto está a lesión de Enol, nin hasta que punto está de recuperado Baselga. Entón, como tampouco sabemos, porque non hai partes, Baselga está recuperado. Baselga digo cheo que está para xogar, evidentemente, o mellor non 90 minutos, pero Baselga o domingo vai estar de culto 100%. A non ser que lle pase algo daqui ao domingo, evidentemente. Dios, non o queira, por favor. pero Baselga vai estar. Dígolo como é. Enol tamén. O mellor non para xogar de titular, o mellor xoga media horiña na segunda parte, ou xoga titular e xoga despois Baselga, non o sei, pero en principio as únicas baixas que vamos ter son as de Darío e Nacho Ramón, como xa indicamos. Bueno, nada, outro día nadie acertou porra, ou si? Eu, dende logo, que non. Penso que non. Creo que apostamos todos por Vitoria. Eu 2-0, Milito 3-0, Darío penso que foi 2-1 ou 1-0. Sí, 3-0, dixen eu. 2-1 que mo quitou Gaizka Campos no minuto 93. Entón, pois ninguén acertou. E para a seguinte, pois vou empezar eu, xa que estamos. Veña. E vou aportar polo mesmo resultado que ano pasado. Vai ter que ser diferente goleador, porque Iván Ramos xa non está na plantilla, pero sí que penso que vamos gañar 0-1 no Anxo Carro este domingo ás 7:30. Darío? 1-2. 0-0. E tendo en conta as defensas dos porteiros, é quizás o resultado máis realista, o empate a ceros, porque tanto Diego como Lavín están sendo do mellor da categoría. O Gallá me equivoque, por favor. Sí, pero xa sabes que Don Fútbol sempre ten para todo o mundo e basta que estemos aquí dicindo que non encaixe ningún gol prácticamente o Lugo para que o domingo deixamos un 2-3 ou un 3-4.
Así que nada, pois aí queda un pouco unha previa rápida do que será o partido do domingo. Recordamos, domingo Sí. ás 7:30 no Anxo Carro, entradas a 20 euros para a afición verde. Bueno, diso falaremos un pouco ahora en novas, pero nada, eso a modo resumen. Comentamos o do bus Sí. ahora ou coméntalo despois? Veña, comenta ahora rapidamente, se queres. Nada, pois moi rapidamente, hai un bus a disposición de toda a xente que queira ir a Lugo, na tenda Mundolar se poden apuntar, o bus creo que son 15 euros, se non 15 me euros, sí, trabuco, sale ás 2:30 da igrexa da Veracruz e regresa tralo partido cando finalice, en torno ás 10 da noite, me imagino, 9:30, 10 da noite. E ese é o tema. Ese, bueno, se algún ten algún impedimento, que nos pode avisar a nos nas contas de Bar la Cantina, que lle podemos xestionar o que sexa. E nada máis, non? Nada máis, pois aí queda a previa do Lugo Orenteiro e nada, rapidamente pasamos entonces á sección novas e comentamos o que pasou nesta semana verde. Xusto cada primavera, xusto cada primavera de Barcelona. Ui, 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 vai amarrón. Pois aquí estamos, xa, último tramo do programa, como sempre, esta sección novas e nada, podemos empezar entonces cos resultados das outras categorías do Club Deportivo Alenteiro. Sí, vamos a ver, estaba aquí abrindo ahora mismo o tema chuleta que teño aquí. Sí, a chuleta que teño por aquí. Falando primeiro do primeiro filial do Club Deportivo Alenteiro, pois colleitou un empate na casa por 1-1 contra o Goián, da zona ali de Tomiño, que era o equipo que marcaba, non, esa salvación, e que, bueno, se sigue mantendo a distancia 2 puntos. Era un partido que, bueno, é unha pena non telo gañado, porque Alenteiro podíase poñer ali fora dos postos de descenso, de se fora quen de gañar, pero, bueno, dende aquí, o que decimos todas as semanas, darlle moitos ánimos e moitos folgos ao plantel, que isto é moi longo, aínda quedan 24 partidos, se non me equivoco, de Liga, e que bueno, pois que moito ánimos de Mar Barreiro, que seguro que poderán alcanzar ese obxectivo de salvar o equipo, que é o obxectivo que se marca para este ano o Alenteiro B. E, en cambio, pois no equipo femenino, pois magníficas novas, non? Disputábase o derbi provincial, non? Contra o Rosalía, na casa do primeiro, ali en Oira, e gañaron por 1-2. Mañá teredes, mañá ao mediodía na cadena SER, unha entrevista con Alba, coa adestradora do Alenteiro B, ali no Ser Deportivos, onde podedes escoitar as súas impresións. E nada, isto fai que o Alenteiro feminino, o Alenteiro B, cun partido menos que respecto aos demais equipos, siga colocada en quinta posición con 17 puntos, a 3 puntos do terceiro clasificado, a 4 puntos do Rosalía, e, bueno, xa un pouquiño máis lonxe o San Roque Casablanca con 25 puntos e quen lidera a clasificación, que, bueno, veremos hasta onde poden chegar as nosas rapazas e dende aquí os parabéns a elas. Pois moi ben o fin de semana. Non sei se queredes comentar algo máis, que hai novedades na tenda do Club Deportivo Alenteiro. Sí, hai novedades, comentade aí, non? Finalmente, despois de moitos e longos programas reclamando merchandising, pois parece que hai movimentos en casa Alenteiro e empeza a chegar os obsequios a tempo para o Nadal. Exactamente. O club anunciaba, non, de que empezaba a venta de obsequios como tazas, guantes, bufandas, pulseiras tamén había do Club Deportivo Alenteiro na tenda oficial en Futboleros. Non sei se queredes comentar por encima tema bueno, pues, un pouco máis polémico, no, desta campaña, digámoslo así, que foron os precios cos que sale ao mercado o Club Deportivo Alenteiro.
Polémica non, moi rápido, Milito, xa che Sí, dixen. eu tamén vou Polémica ser máis non, rápido. pero flípame o abanico de produtos que saca o Club Deportivo Arenteiro. Así despois de tanto tempo sin facer nada de merchandising, da noite para mañá saca bufandas, saca luvas, saca tazas de almorzo, saca pulseiras, saca bandeirolos, como di Milito, sacarán suadoiros, sacarán de Ojalá. todo. Eu vin ali, bueno, eu fun por evidentemente a recoller un obsequio que bueno, quería me dar un pouco o capricho, vin un produto que non aparecía nese anuncio oficial do Club Deportivo Arenteiro, que eran pins. Bueno, os pins. Pero os pins deben de estar casi sempre. Pois eso sí que se lle dá uso, E 5 pavos os pins, creo, tamén, non? Por lo menos antes vendían. Eso non sei, non o vin o precio, pero... Antes creo que se vendían a 5 pavos, según me tiña contado unha seguidora moi fiel do bar da cantina. Pero ben a solapa da chaqueta van ben. Ben é certo que hai varios equipos, entre eles a Ponferradina, que aficionados desos equipos preguntaron, a mí preguntaronme varias veces que onde podía topar pins do Club Deportivo Arenteiro. No, é que me estaba rindo porque aquí comentarista é un pouco gracioso e nada, ese último mensaxe no chat, pois a verdade que me flipou. Pero bueno, comentando sobre o merchandising, eu son da partida de que o club pode cobrar o que lle dé un pouco a gana, evidentemente. Non me parecen os precios máis altos, nin tampouco os máis baixos. Eu son un friki das tazas, entonces mercarei a taza, que creo que está en torno aos 15 euros por socios, non, me parece. Por aí anda, creo que eran 15 euros o das tazas. 15 euros para socios, 20 euros non socios. Para non socios. Ves, 20 euros para non socios pareceme bastante excesivo. Pero bueno, unha taza normalmente de estar de desayuno míticas. Si sale sufrida, dura anos, Dura. Desas tazas duran, están guapas. Eu colecciono-as, entonces a mí vanme pillar, evidentemente. Non me parece o máis flagrante. O que sí que me parece un pouco máis flagrante é o tema da pulseiriña. Que coste 6 euros unha pulseiriña desas, pois eso sí que me parece un pouquiño máis grave. Eu casi que agarlaría o millor, pois, esa persona que se leve un par de produtos, pois toma, che regalo a pulseiriña ou que sella, porque esa pulseiriña vender a 6 euros me parece excesivo. Por o resto, bueno, pois podemos debatir se os precios son altos, se son baixos, pero bueno, tampouco me parece super excesivos. A bufanda está moi chula, quero decir, a verdade que mola bastante, gústame o detalle ese do ano de fundación no medio da bufanda. Tamén está na taza, é un leitmotiv, non? Un motivo común ao ano da fundación. A min pasaron unha foto e víase un 5 en grande, pero é parte de 1958. Claro, será o 5 en grande ou outro en pequeno. Eu ainda non a merquei, pero... Non, aparece en taza 9, o escudo é 58. Sí, é 58. Pero bueno, eu seguro que a vou mercar, pois xa vos digo que son un friki das tazas. Vaiche saber mellor o licorciño nesa taza, por eso, amigo. O colacao que me tomo polas mañas tamén, home. Nada, dende aquí, como xa fixen en Twitter, pois solicito un pouquiño máis de roupa, tipo suadoiros, tipo chándales, tipo polos, tipo o que sexa, pero un suadoiro, por favor, sacade a venta xa. Unha camiseta así de tirantes. Eso non, eso é unha merda, literalmente. No, pero o suadoiro, aparte teñen os planos de suadoiros que molan bastante, joder, podían facer así unha tirada de 250 que venden en 2 tardes. Eso é crema, que os suadoiros están guapísimos. Cada vez que vexo a Jaliel Kun, dame ganas de roubarlo. Jaliel, así que ten moi cuidado. Cando me vexas na rolda de prensa non deixes o suadoiro por aí ciscado. E pouco máis que comentar sobre isto, non? Sí, pouco máis. Pero bueno, polo menos eu aplaudo dende aquí que se vayan empezando a ter máis cousiñas. Vemos máis movimentos, exactamente. E cuidado, que o millor o que hai que reclamar é o que me dixeches outro día, Darío. Nesa pantalliña que hai na oficina, pois o mellor uns sketch, unhas tomas do bar da cantina, pois non viñan nada mal. Eu dende aquí deixo como consello a persoa responsable do tema comunicación e demais que seguro que toma nota delo. Así que nada, perfecto. Pouco máis que dicir. Pois nada, podemos entón despechar o programa con esa proposición daqui de Milito
Decente, non nada indecente. Eu teño outra proposición que é incluso máis, digamos, surreal, que propón Vito de poñer o bar na tele, pero eu digo de que habiliten o espazo para que se poida facer un bar da cantina en directo nese baixo. Bueno, oiches, Pero de cristalero para fora, non? Sentados. No, Nor o dentro, mellor en mellor decembro unhas- así, nor dentro, que fai frío, e logo xente sentada fora. Exactamente. Claro. Unhas silliñas ali pola rúa principal, incluso un toldiño, mellor como eses que poñían no lateral da famosa grada supletoria, non sei. Eso Algo así mesmo. poderías facer. Bueno, Que- xa estou mandando un correo ao Club Deportivo Arenteiro. Que recolla a luva quen teña que recollela. Exactamente. Exactamente. Pois nada, quedámonos entonces con ese programa, fixemos un bo análisis, bueno, polo menos complexo análisis do que foi o empate ante a Morevieta, unha boa previa do Lugo Arenteiro e nada, sempre repasamos nesas novas os resultados do Club Deportivo Arenteiro e nada, que nos vemos para a semana e a ver se nos vemos o domingo por Lugo. Claro que sí. Así que nada, vémonos como sempre o lunes que ven ás 20:45 onde Milito. Na cantina. Chao, chao. Chao, hasta logo. Lo que quiero es ver un mundo arder, nada que perder.